ela sempre arrastraba, ¿no? Arrastraba no sentido de que cando ela facía algo quería cos demais, compartilo cos demais. Entonces, ela cando se marchou de Erasmus a Alemania, pois pues, estuvo convencéndonos que teníamos que ir a vela, que tal, pois pues, ela marchamos nun talbo xamba a recorrer a Europa. Estuvemos con ela, compartimos vivencias máis dun mes, marchamos por aí adiante. E claro, esas son cousas que non olvidas. Quero dicir, alguén pode che agasallar algo material, pero que isto non olvidas da vida. Quero dicir, isto é unha cousa que nunca se olvida.